fai 7 anos definimos a provincia que queríamos construir. Os nosos objetivos eran e son claros, enfocados á transformación do territorio, cunha nova forma de relación cos concellos, que os convertera en protagonistas, equidade no destino dos recursos, máis dereitos e servicios para as persoas, converter a igualdade e a sostibilidade en esos transversais da acción do goberno. Unha aposta clara pola innovación, a transformación dixital e o apoio aos sectores productivos. Unha mobilidade amable coas persoas como prioridade. A atención ao rural, a defensa da lingua, a democratización da cultura e do deporte, e a implementación da transparencia e das boas prácticas como sinal de identidade. Logramos un goberno que fai moitas cousas e as fai, creo que, razonablemente ben. Incluso diría, en moitos aspectos, moi ben. Non? Ben, por qué? Chegamos, bueno, creo que é coñecido que en moitas áreas de goberno nos convertimos en referentes galegos, estatais e incluso internacionais.